Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe é mércores, día 3 de decembro, de Nadal. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se o precisan, si queren, por internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Imos a falarlles hoxe pois das actividades programadas polo Concello para este Nadal, repasaremos todas. Tamén falaremos do campamento de Nadal para conciliación, que tamén organiza o Concello, o carriño solidario, no que poden participar todos aqueles que queiran a facer as súas aportacións. Falaremos tamén do repaso das actividades que se están realizando no Concello, neste caso deportivas, como é ximnasia rítmica. Miraremos unha reportaxe. Falaremos da exposición que poden ver todos aqueles que queiran sobre o cantigueiro popular galego. Este sábado hai sábados de baile. Lembramos tamén que Sogama vai abrir no ano que ven, aproximadamente en xullo, a súa pioneira planta de textil. Saberemos como vai a ser. E por último, en canto tempo, as previsións para a xornada de mañán son de que unha nova fronte volverá a pasar e trará de novo precipitacións. Facemos un repaso da programación de Nadal que organiza o Concello de Cerceda para o que resta de mes e tamén para principios do mes de xaneiro. Lembren que este pasado fin de semana tivo lugar o encendido das luces, en este caso foron nos campos da feira de Cerceda e de A Silva, e todos aqueles que queiran visitar esas luces, especialmente no campo da feira de Cerceda, ademais tamén hai ali posto en este caso un poboado de Nadal feito por Anomar, pola artista larachesa Ramona, que xunto con Esther Rey da empresa Eventos, Esther Rey Eventos, pois fixeron este poboado de Nadal que poden ver no campo da feira de Cerceda, e tamén fixeron un nacemento en xebre que está exposto na Casa Consistorial, na entrada da Casa Consistorial. Aí tamén poderán ver ese nacemento en xebre, pero tamén poderán ver no campo da feira de Cerceda ese poboado de Nadal. En canto ao resto de actividades, pois a máis inmediata será o xoves día 18 de decembro, donde visitará de novo Cerceda Papá Noel. Xoves 18 de decembro, visita de Papá Noel antes de que rematen as clases, antes de as vacacións de Nadal. Papá Noel vai a estar, o seu percorrido será o tradicional, estará na Escola Infantil Os Pillavans a primeira hora para dirixirse despois ao Colexio Celso Emilio Ferrero da Silva, onde tamén estará cos escolares, e tamén no Colexio Cruce de Cerceda, cos máis pequenos. Por último, tamén irá ao Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, estará cos maiores e percorrerá establecementos comerciais do Concello. Ese será o xoves 18. O día seguinte, o venres 19, haberá un espectáculo de maxia de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Será o venres 19 ás 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. A seguinte semana, o martes 23, haberá música tradicional do grupo Tres Pesos. O seu espectáculo de Cando os Animais Cantaban será ás 6:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, martes día 23, música tradicional de Tres Pesos. O domingo 28, outro espectáculo de maxia, domingo 28, maxia con Joshua Kenneth. Será ás 12:30 dese domingo no Auditorio Municipal de Cerceda, tamén con entrada gratuita. E queda pendente xa para o 5 de xaneiro a cabalgata de Reis e recepción dos Reis Magos no, en este caso, Auditorio Municipal. O horario da cabalgata será a partir das 4 da tarde, onde farán un percorrido polo Concello, e logo a recepción será ás 7:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda. E tamén chegando ás datas do Nadal, as vacacións de Nadal, o Concello programa un ano máis un campamento de Nadal que pretende
pois conciliar a vida familiar e laboral para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época do Nadal. Este campamento de Nadal comenzará o día 22 de decembro e rematará o 7 de xaneiro. Será todos os días agás festivos e fins de semana de 9 da mañán a 2 da tarde. Haberá en Cerceda e na Silva. En Cerceda se celebrará no Centro Cívico e no Pabellón Municipal, mentras que na Silva será no Colexio Celso Emilio Ferreiro. As inscripcións continúan abertas ata o día 16 de decembro. Ata o 16 de decembro poden inscribirse. Poden facelo polo rexistro na planta baixa do Concello en horario de mañán de 9 a 2 ou en calquera momento por sede electrónica na páxina web municipal do Concello. O prezo da quincena é de 50 euros por neno ou nena e se é un segundo irmán serían 30 euros. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono 981 68 50 36. E como todos os anos, cando se achega a época do Nadal, se pretende, en este caso, que haxa máis solidaridade co carriño solidario. Dende o pasado luns ata o 15 de Nadal, ata o día 15 de decembro, están a disposición dos veciños que queiran uns carriños solidarios nos establecementos de alimentación do Concello, donde poden doar e depositar a súa aportación de produtos alimenticios non perecedoiros ou tamén de aseo e hixiene tanto persoal como do fogar. Van destinados a persoas necesitadas do Concello e serán distribuídas polos servicios sociais municipais. Se alguén quere facer a súa aportación persoal, directamente pode facelo cos servicios sociais do Concello. Poden chamar por teléfono o 981 68 60 68. Dentro do repaso que estamos facendo as clases, as actividades que se fan dende o Concello, que comenzaron en outubro, tanto actividades culturais deportivas como de lecer, pois no día de hoxe nos imos a parar nas clases de ximnasia rítmica que se levan a cabo na Polideportiva de Cerceda os luns e os mércores de 4:15 a 5:15. Estivemos ali e tivemos a oportunidade de falar cas alumnas, pero tamén ca súa mestre Laura Méndez, que ademais foi deportista de élite en Venezuela, de onde viu, e que pretende levar aquí tamén todo o seu coñecemento ás nenas e nenos, especialmente nenas do Concello de Cerceda. Clases de ximnasia rítmica, esta é a reportaxe. Encantada, esta disciplina que estamos trayendo aquí a Cerceda es la gimnasia rítmica, es una disciplina ahora en España también para masculino, pero más que nada se da para las niñas, es una disciplina que combina la gimnasia, el ballet y la danza. Hace nada, empezamos menos de 2 meses y tenemos desde las más pequeñitas que tienen 3 y 4 añitos y la mayor está sobre los 12, 13 añitos. Estamos en un margen de edad amplio porque es una disciplina de iniciación, por lo que estamos en la base más que nada, aprendiendo los preacrobáticos y todo lo de iniciación como inicio principalmente, sí. Y ahora tenemos un grupo entre 15 y 16 niñas que nos acompañan los lunes y los miércoles. Estamos aquí desde las 4:15 hasta las 5:15. Es una disciplina muy hermosa, además de que encontramos trabajo en equipo, se distraen, se divierten, tienen el manejo de aparatos, que es una cosa muy bonita, y además podemos participar en diferentes eventos, exhibiciones. Es una disciplina olímpica, además que es muy completa, entonces las animo a todas a que puedan venir a acompañarnos y que podamos crear un equipo, quién más que de competición. Y además que tienen la suerte de que tienen una profesora como Laura, que atleta de alto nivel. Realmente me estaba comentando antes de comenzar la entrevista que en Venezuela llegó a competir a lo más alto. Sí, pues empecé la disciplina a los 5 años y llegué hasta el alto rendimiento. Luego de ahí me capacité como entrenadora y ya la Federación Española de Gimnasia me concedió la licencia como entrenadora extranjera. Entonces estamos trabajando con todo a favor, digámoslo. ¿Qué pretende conseguir al final de curso, allá para el mes de mayo? ¿Qué podrán hacer? Mira, primero que se diviertan y que disfruten la actividad, que es lo más importante, y después, más allá, tener una exhibición o algún evento donde puedan demostrar todo lo que han aprendido durante el curso. Bueno, Daniela, pero ti contame, gusta esto? Sí. É moi difícil? No. No, é que mellor se te dá de facer aquí. O puente. O puente? Pero eso non te doi en España? No. No?
Queres de maior ser gimnasta? No, Ana, bueno, Adriana, contame por qué ves a estas clases. porque quería aprender a hacer un puente que se hace desde la pared al suelo. Muy bien, ¿qué tal se te da? Bien, ¿Sí? ¿Y viste a la profesora cómo hacía gimnasia? sí, ¿Y lo te hace genial. gustaría llegar a hacerlo así? Sí, ¿Sí? aunque de mayor no voy a ser gimnasta. Nunca se sabe, ¿eh? A lo mejor te gusta mucho. Me gusta, pero no es suficiente para que lo sea. Vas a outras actividades? Sí, demasiadas. E que te gusta máis? Cocina o gimnasia rítmica. Bueno, pero aquí facedes cousas moi difíciles, non? Ou non? Para ti non é difícil? Pode que algunhas sean difíciles, pero se o faz moito tempo, lógrase. Acabas de conseguir, non? Sí. Bueno, e que me dices da profesora? Pois moi buena, moi amable. Sí, e además enseña bien. Bueno, Valentina, contame que tal. Esta, de feito, é unha das miñas favoritas. Paso moi ben porque a profe é moi boa e tal. É moi divertido, facemos cousas moi divertidas. Pero facedes cousas moi difíciles ou non? Porque eu mirei vos aí antes que estabades torcéndose, facendo un puente. Nós facemos esas cousas, a xente parecelle difíciles, pero nós facemos porque, a ver, temolas que facer. Se intentas moito, como dixo Zaida, sale. A primeira vez obviamente non che vai salir, ou sí, pero hai que intentalo para... Que tal? Gustache esta actividade? Moito. Sí, faz máis, non? Actividades. Sí, moitas. Que máis che gusta? Esta é cociña. E cociña tamén. Bueno, pero esta é unha actividade que parece, polo que vos mirei, complicada, non? Algunhas veces hai que facer cousas. Sí, algunhas veces sí. Pois continuamos co informativo. Cambiamos totalmente de tema para falarlles de unha exposición que poden ver todos aqueles que queiran sobre o cantigueiro popular galego. A exposición se chama Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, e se pode ver ata o día 10 de decembro na Sá Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, Sá de Exposicións. Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, é unha exposición que chega a Cerceda cedida pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude a través da Secretaría Xeral de Lingua e da Dirección Xeral de Cultura da Xunta de Galicia. A mostra forma parte da programación institucional das Letras Galegas 2025 e rende unha sentida homenaxe á poesía popular oral e ás nosas cantareiras, evidentemente entre elas as nosas cantareiras Adolfina e Rosa Casas Rama. A exposición poderá visitarse en horario de luns a venres de 3 a 8 polas tardes e o sábado pola mañán de 10 a 12. Falámosles agora dos sábados de baile que se levan a cabo ao longo de todo o ano no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Mocho. Este sábado que ven, día 6 de decembro, sábado 6 de decembro, volve a haber unha actividade de sábados de baile. Será o encargado de amenizar o dúo Aires de Roña e será, como saben, este sábado. De horario é, como sempre, de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Mocho. Este sábado, nova edición de Sábados de Baile e no mes de decembro queda outra pendente que sería o sábado 20 de decembro co dúo Reflejos. Falámosles agora da Sociedade Galega do Medio Ambiente, de Sogama, como xa fixemos onte para falarlles e recordarlles a importancia que ten de unha nova planta, en este caso textil, que vai a aportar pois máis reciclaxe e vai a aportar máis postos de traballo. Sogama pretende ter unha nova planta de clasificación de residuos textis, a primeira de carácter público que haberá en España e que se está levantando no complexo que ten a Sociedade Galega do Medio Ambiente no noso concello. A inversión para a súa construción é de 25 millóns de euros, dos que 10 proceden de fondos europeos Next Generation. Está previsto que a instalación este operativa en xuño do próximo ano e dende Sogama pretenden que sexa unha peza clave na transición de Galicia cara a un modelo de desenrolo definido pola economía circular. A planta contará cunha superficie de 8.000 metros cadrados e, en este caso, o que se vai a facer é que se reciclen ao redor de 3.000 toneladas, que se traten ao redor de 3.000 toneladas o ano, aínda que podría ampliarse hasta as 24.000. Toda a roupa que chegue será antes preclasificada, separada, e a que se atope en bo estado será reutilizada e a que non será valorizada enerxéticamente, evitando e xerando así enerxía ao ser
queimadas, evitando que acaden enterradas soterradas en vertedoiros. Decir que en canto a mano de obra, que cando funcione a planta, na súa capacidade está previsto que se chegue ao redor dos 62 empregados directamente. Inclúyese transporte interno, limpeza e mantemento, dando prioridade ás persoas con discapacidade ou en risco de exclusión. Rematamos co tempo, unha fronte moi activa vai atravesar mañá en Galicia durante todo o xoves, especialmente pola tarde, deixando ceos cubertos e abundantes precipitacións. A cota de neve estará durante a mañán nos 800 metros, subindo a medida que transcurra a xornada. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, quedando as máximas sin cambios. Os ventos sopran de noroeste, fortes no litoral e moderados no interior. Pois seguimos co este tempo revolto. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción e que nos falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.